Comeza a gala de entrega dos premios Gallegos del Año. Hai 148 anos nacía El Correo Gallego, xornal da capital de Galicia, que hoxe continúa a súa evolución tras a súa adquisición por Prensa Ibérica en xaneiro de 2023. A cabeceira centenaria combina tradición e innovación para ofrecer información rigorosa, próxima e actual. O xornal reforza o seu compromiso co territorio e co hiperlocalismo. A consolidación da edición digital do Barbanza e Noia Muros, así como o lanzamento do suplemento Raíces, centrado na información do campo, fortalecen a conexión entre a Galicia rural e a urbana. A modernización intégrase tamén coa intelixencia artificial como complemento ao labor dos profesionais, mantendo sempre o rigor xornalístico e formando o equipo para afrontar os novos retos tecnolóxicos. A vida cultural e deportiva segue a ser un eixo distintivo. Eventos como a carreira pedestre polo casco histórico de Santiago, coñecida xa como a proba máis bonita do mundo, ou a gala dos premios Gallegos del Año, simbolizan a participación cidadá, a excelencia e a proxección de Galicia. El Correo Gallego continúa equilibrando modernización e tradición. O xornal recolle as voces da cidadanía e expándese con novas narrativas e tecnoloxías que consolidan a súa presenza en todos os soportes. Con esta gala celebramos non só o talento e o esforzo dos galegos e galegas, senón tamén o compromiso dun xornal centenario coa calidade, coa innovación e coa nosa terra. Con todos vostedes, Susana López Carbia. Moi boas tardes, amigas e amigos. Damosles a todos a benvida á gala de entrega dos premios Gallegos del Año 2025 del Correo Gallego. A de hoxe é, para nós, para a Prensa Ibérica, e sempre o decimos, unha das xornadas máis felices do ano. En primeiro lugar, porque premiamos 5 persoas de excepcional trayectoria na esfera social, na economía, na cultura, nos deportes, no emprendemento, na investigación, na ciencia. Os cinco, cada un o seu, son brillantes, son exemplares e son auténticos embaixadores de Galicia aló onde van. Pero hoxe tamén é unha xornada feliz porque os temos a todos vostedes aquí, porque nos acompañan nesta celebración. De corazón, a todas e a todos, moitísimas grazas pola súa presenza. Imos dar comezo a esta gala de entrega de premios con música e ímolo facer con algo verdadeiramente especial. Temos o prazer de recibir neste escenario a dúas mulleres moi talentosas que forman un dos grupos revelación da nova escena musical galega, da música tradicional que triunfa en Galicia e que triunfa fora das nosas fronteiras. Pídolles un fortísimo aplauso para recibir como se merecen a Caamaño e a Meixeiras que nos van a interpretar Se souberas.
Sabela Camaño e Antía Meixeiras, exquisitas, van quedar connosco ao longo de toda a gala, despois teremos ocasión de volver a escoitaras. Agora, con todos vostedes, o presidente de Prensa Ibérica, Javier Mol. Boas tardes, noites. Presidente de la Xunta, presidente del Parlamento gallego, delegado del Gobierno, alcaldesa de Santiago, autoridades, señoras y señores, queridos amigos. Muy buenas tardes. Bienvenidos a una nueva edición de los Premios Gallegos del Año que organiza el Correo en Santiago. Es un honor reunirnos en esta ciudad histórica que encarna el espíritu de Galicia y es símbolo de la espiritualidad en España. Una tierra que mira al futuro desde sus raíces, que combina tradición y modernidad y que cose su identidad con el hilo del esfuerzo, el talento y el compromiso de personas como las que hoy premia el Correo Gallego. Estos galardones reconocen la trayectoria de 3 hombres y 2 mujeres que han convertido su vocación en un servicio a la sociedad y que representan lo mejor de esa Galicia activa, dinámica y capaz. Profesionales que brillan y abren el camino hacia un mañana mejor desde la ciencia y la innovación, que generan prosperidad desde el mundo de la empresa, que nos enorgullecen con sus valores y éxitos en el deporte, o que nos unen e inspiran a través de la cultura. Cada uno de los premiados es un ejemplo de superación, una demostración de lo que significa creer en el trabajo bien hecho y un testimonio de esa Galicia que no se conforma, que aspira, que avanza, que conquista retos y que alimenta sus sueños con pasión. Su dedicación nos recuerda que el progreso nunca se improvisa, se cultiva día a día con constancia, valentía y tesón. Detrás del nombre de cada premiado en esta convocatoria hay una evaluación rigurosa del jurado. Un jurado compuesto por 15 personalidades de referencia que refleja la pluralidad y la vitalidad de la sociedad gallega. Su mirada profesional e independiente apuntala el prestigio
de unos premios que se han convertido en una auténtica marca del Correo gallego. Una distinción que no solo honra a quienes la reciben, sino también al conjunto del pueblo gallego que se ve representado en ellos. Estos premios son ya un estandarte de la nueva etapa de un diario que, tras su incorporación a Prensa Ibérica hace casi 3 años, está dando pasos firmes hacia la modernización y la innovación. En este tiempo, la cabecera de la capital de Galicia ha reafirmado su apuesta por el periodismo de calidad, el rigor y la credibilidad. Desde su vocación de cercanía, el Correo abraza la digitalización sin perder su esencia, la de un medio con arraigo a la comunidad y atento a la realidad hiperlocal de sus territorios. La nueva edición digital de Barbanza, Noia, Muros, el suplemento Raíces, sobre el mundo rural e iniciativas como la carrera pedestre, son pruebas evidentes de esa voluntad de crecer desde lo local hacia lo global. De la mano de Prensa Ibérica, el Correo reafirma su propósito de servir a Galicia informando, acompañando y construyendo comunidad. La confianza y la proximidad son siempre los pilares de un periodismo útil y capaz de fomentar la convivencia. Santiago de Compostela, ciudad universal, es hoy, además del final de un camino milenario, un espacio de innovación y conocimiento en el que se potencian sectores como la biotecnología, la tecnología de la información o la gestión cultural. El Correo gallego, desde el compromiso con la verdad, seguirá siendo una brújula de la sociedad gallega y seguirá teniendo una voz propia, fiable y necesaria en un tiempo de sobreinformación y de cierta confusión. Queridas y queridos premiados, vuestra labor engrandece a Galicia y nos llena de orgullo. En nombre del Correo gallego y de Prensa Ibérica, enhoraboa e moita suerte. Gracias. O eslogan Galicia Calidade naceu no ano 1991, pensado para promocionar os produtos alimentarios da comunidade. Ninguén aventuraba entón que máis de 3 décadas despois esa marca identificaría algo moito máis grande, a toda unha sociedade e unha forma de vida. Hoxe Galicia está de moda. A súa gastronomía, as súas paisaxes, as súas empresas ou a súa cultura constitúen auténticos imáns capaces de xerar atracción no mundo enteiro. Unha realidade que corroboran as cifras, con máis de 520.000 compostelas entregadas xa aos peregrinos este ano. Un récord histórico que certifica o papel do Camiño de Santiago como cordón umbilical que conecta e nutre Galicia. Aquela postal dunha terra en branco e negro da posguerra, pechada en si mesma e sostida por unha economía rural de subsistencia, hai tempo que quedou atrás para deixar paso a unha sociedade moderna, aberta e solidaria. Unha transición económica, política e social que foi posible grazas a que unha serie de persoas de espírito inquedo marcaron no seu día o camiño a seguir, cunha aposta decidida pola súa terra, convencidas de que desde Galicia tamén se podían e se poden facer cousas moi grandes. Imos co primeiro dos 5 recoñecementos que imos entregar esta tarde. Ante todo, o noso agradecemento ao xurado dos premios presidido por Darío Villanueva e ca presidencia de honra de Miguel Santalices, presidente do Parlamento de Galicia. Moitísimas grazas por ese labor impagable e tamén pola súa xenerosidade con el Correo gallego. Bueno, na categoría de Política e Sociedade, o xurado premia a Emilio Pérez Nieto, presidente honorífico de Pérez Rumbao, como unha das figuras máis representativas do liderado empresarial galego contemporáneo. O grupo que comezou a dirixir con só 23 anos e hoxe líder no sector da automoción en Galicia.
O xurado distingue a súa contribución ao fortalecemento do tecido empresarial e a proxección de Galicia como terra de talento e de emprendemento. Entrega o premio Javier Moll, presidente de Prensa Ibérica, recíbeo Emilio Pérez Nieto. Facer a foto. Vamos a facer a foto. A foto está feita, compañeiros. Facémolo un momentiño. A ver, deixeme o micro a min. Así, co trofeo. Eso, Aí. Estamos. Moitísimas grazas. Don Emilio, vostede o atril, agradecer o premio. Señor presidente de la Xunta de Galicia, señor presidente del Parlamento, autoridades, compañeros, amigos aquí presentes en este acto de entrega de Gallegos del Año. Quiero expresar mi más sincero y algo sorprendido agradecimiento al Correo Gallego, al Grupo Prensa Ibérica y muy especialmente a Arantxa y a Javier Moll, que son buenos amigos desde hace muchos años. También quiero expresar mi agradecimiento a las personas del jurado que han decidido que sea yo merecedor de este galardón juntos a los ilustres compañeros. Este año se extingue y se acaba, pero ser gallego no. Y como tal, me emociona ser premiado por mi contribución a la proyección de Galicia como tierra de talento y emprendimiento. Porque ser gallego no es solo genética, ni idioma, cultura o haber tenido el azar de nacer en unas coordenadas concretas. Ser gallego también es un impulso en el espíritu. Esto nos han venido demostrando miles de gallegos a lo largo de la historia con su capacidad de emprendimiento en otros lugares del mundo. En Galicia, el talento florece por doquier. No tenemos más que mirar a nuestro alrededor. Artes, ciencias, letras, deporte, emprendimiento. En realidad, no tienen ustedes más que mirar a mi lado a los premiados de este año, a los que tengo el gusto de acompañar. Recibo este premio en nombre de muchos otros gallegos y gallegas. Lo hago con el recuerdo de los que me precedieron en la empresa. Lo hago también en el nombre de los que me han acompañado a lo largo de las actividades dentro y fuera de mi actividad profesional. Aunque quiero hacerlo sobre todo en la confianza y el orgullo de los que vienen detrás, que ya van derribando fronteras con la galleguidad a cuestas y con las raíces bien plantadas en esta tierra. Decía Castelao que el internacionalismo eficaz no deserta de las patrias, sino que transforma en órganos de una nueva humanidad. Estamos donde estamos. En este efecto excéntrico nos ha condicionado buena parte de nuestra historia. Pero hoy esta excentricidad no es excusa. Tenemos que aprovechar las riquezas naturales y debemos de seguir recogiendo a las gentes que han mostrado su talento a lo largo y ancho de nuestra historia. Porque hoy tenemos la suerte de poder hacer empresa aquí en Galicia y también desde aquí hacerla fuera sin tener que emigrar. Esto nos ha reafirmado muy especialmente en los últimos años con el asombroso desarrollo de tantas empresas familiares que son hoy el sustento de nuestra economía y del esfuerzo de nuestras gentes. Diré además, si me lo permiten, que siempre he creído que el deber del empresario es el de proyectar el buen hacer de la empresa en la sociedad. Por eso han sido muchas las actividades que he colaborado en mi vida y de las manos con otros ilustres compañeros, que algunos de ellos están hoy aquí. Creo que hemos sido capaces de impulsar la implicación de la empresa en nuestra tierra. Aunque si hay algo que me hace sentir francamente orgulloso
es la capacidad de diálogo y consenso que fuimos capaces de alcanzar a la hora de fundar la mayoría de estas organizaciones. Y digo esto algo asombrado por las posiciones exageradamente monolíticas que se están adoptando en los tiempos actuales. Sí, en Galicia tenemos mucho talento, pero tal vez sea oportuno recordar y enfatizar que necesitamos un talento educado en las habilidades sociales. En definitiva, todo aquello que permite a las personas llegar al encuentro entre posiciones diversas con el objetivo de alcanzar el bien común. Debatir por el entendimiento en lugar de rebatir por tajante oposición. Desterrar la crítica frontal que nos cierra puertas y volvernos a abrirnos al pensamiento crítico constructivo. Hacer Galicia no es un trabajo fácil, pero somos nosotros los gallegos quienes tenemos la responsabilidad de trabajar juntos en la dirección correcta por un crecimiento sostenible que mejore la calidad de nuestra sociedad. Muchas gracias. Don Emilio, le voy a pedir que me acompañe, le voy a dar un micrófono, le voy a hacer 2 preguntas, vamos a ponernos aquí, que nos vean bien, con una respuesta breve. Es mejor que te vean a ti. Bueno, a los 2 juntos. Bueno, quería preguntarle, usted ha sido y es un firme impulsor y un firme defensor de la empresa familiar en Galicia y ha construido un gran grupo de automoción paso a paso en un mundo global y en un mundo pues muy competitivo. Si tuviera que elegir entre todos los proyectos empresariales que ha cometido en esa larga trayectoria, ¿de cuál diría que se siente emocionalmente más orgulloso y más reconfortado? Desde luego, el más reconfortante y el más orgulloso es haber sido capaz de hacer la transición de mi padre a nosotros y de nosotros a nuestros hijos, que ya forman parte de la 4ª generación y que son hoy los que dirigen nuestra empresa. Bueno, ahí no hay preocupación por el relevo familiar, está garantizado. Realmente no. Lo han hecho bien. Muchas gracias. Bueno, en todo caso, siempre se dice que en la forja de los grandes empresarios también hay historias y pequeñas historias de fracasos, que no son fracasos, ¿no? Que al final les han ayudado a muchos de ustedes a ser más resilientes y a crecer profesionalmente y personalmente, ¿no? No sé si en su caso hay algún fracaso que haya servido de espoleta en esa exitosa trayectoria. Realmente los fracasos he tratado de meterle debajo de las alfombras y aprender de ellos. Pero me siento muy fracasado por haber perdido en el camino a muchos seres queridos y a muchos colaboradores. Eso es lo que más me ha llevado a un sentimiento de angustia y de soledad muy importante. Pues, seguro que le estarán viendo desde algún lugar en una noche especial como esta. Espero que sí. Muchísimas gracias. Enhorabuena, Emilio Pérez Nieto. Muchas gracias. Le voy a dar el premio para usted. Cambiamos. Cambiamos. Galicia consolidou o seu liderado en biotecnoloxía e intelixencia artificial ca concesión ao CESGA dunha das novas fábricas europeas de IA, reforzada por avances estratégicos en ciberseguridade como a liña de comunicación cuántica máis longa do país. Este progreso susténtase no talento científico da comunidade, recoñecido ca acreditación María de Maeztu, o CIMUS, o Centro Singular de Investigación en Medicina Molecular e Enfermidades Crónicas da USC, que se suma ao prestixio do Instituto Galego de Física de Altas Enerxías. No ámbito biomédico, Galicia avanza en tratamentos pioneiros, desde a recuperación dun bebé prematuro extremo ata a aplicación de terapias CAR-T, cuxa produción se prevé no Centro de Terapias Avanzadas de Santiago. Esta estrategia complétase ca próxima entrada en funcionamento do Centro de Protonterapia, o primeiro do sistema público estatal. Na categoría de Ciencia e Investigación, o xurado premia a catedrática de Farmacoloxía Mabel Loza pola súa aportación ao progreso científico co seu excepcional traballo no descubrimento temperán de fármacos e o seu labor fora do laboratorio para transferir eses achados ao mundo real. Baixo a súa dirección, o CIMUS acadou este ano un fito clave, ser distinguido a Comunidade de Excelencia María de Maeztu,
Un novo logro para unha referente inspiradora de futuras xeracións de investigadores. Entrega o premio Arantxa Sarasola, vicepresidenta de Prensa Ibérica, recólleo Mabel Loza. Ahí estamos. Señor presidente da Xunta de Galicia, señor presidente do Parlamento de Galicia, conselleiros, alcaldesa, señor presidente de Prensa Ibérica, autoridades. Quero agradecer, en primer lugar, a El Correo Gallego e o seu xurado pola honra de elixirme para este premio que me chega ao corazón e pola profesionalidade tamén e dedicación con nós estes últimos días, os premiados. É outro dos puntos que eu realmente quería agradecer. É un honor para min formar parte destas 5 persoas que se elixiron este ano e síntome moi honrada de compartir con eles. Tamén quero transmitir ao Correo Gallego os meus parabéns por considerar a ciencia como un dos 5 eidos premiados. É unha ledicia e unha fonte de esperanza no futuro vivir nunha sociedade que confía no progreso baseado na ciencia. Ademais, desexo expresar a miña gratitude aos ombreiros de xigantes sobre os que me apoio. Débolle moito á miña familia. Fun unha nena moi sensible e a súa axuda e cariño, especialmente dos meus pais, foi esencial para min e agora nos últimos anos débolle e quero agradecerlles a José María e Miguel que, entre outras cousas, me permiten dedicar tanto tempo ao meu traballo. E aos queridos amigos e amigas, compañeiros, colegas que estades hoxe aquí representados, as persoas das institucións que fan posible o meu traballo e que enriquecen a miña vida cada día. Este premio, otorgado a min persoalmente, representa verdadeiramente o traballo de persoas cheas de talento, dos grandes equipos que teño a honra de liderar neste momento. Por iso o dedico ao CIMUS, á Fundación Quertor e ao meu grupo de investigación que é a base e o soporte da miña carreira. É por vos. Moitas grazas. Teño preguntas para todos, para todos. A ver, vouche coller eu aí, vou coller eu e paso o micrófono. Teño un par de preguntas con resposta breve. Bueno, Galicia en xeral e Santiago en particular han conseguido generar un importante ecosistema investigador, incluso empresarial, en el área de la biotecnología, de la biomedicina en los últimos años, ¿no? Usted está presente en los grandes foros internacionales del sector. ¿Se escucha hablar de Galicia y de Santiago en ellos? Desde luego. No podemos olvidar que estamos de quinto ahora mismo en España en el entorno de la biotecnología, entre los 5 primeros, no solo de quinto. Y bueno, formamos parte de las 10 plataformas de altas capacidades, por ejemplo, de descubrimiento de fármacos en Europa. Aquí en esta esquina, ¿no? Como decíamos antes, hemos recibido, pues se ha comentado aquí, la factoría de inteligencia artificial, que es, me parece que somos el único país que tiene 2. Estamos creando riqueza en el plan complementario de biotecnología, lideramos todo el área de descubrimiento de fármacos y realmente yo creo que a esta esquina y con este carácter gallego que se comentaba, ¿no? De lo mejor de ese carácter gallego, somos capaces de presentar y atraer cada vez más las colaboraciones y nuestra presencia, sí. Gracias a investigadores como usted. Bueno, la mayor parte de su trabajo, no todo, pero una parte importante, está focalizada en la curación del cáncer, en la lucha contra el cáncer. La pregunta del millón es cómo estamos
de cerca o de lejos para hablar de una curación y qué palanca podría acelerarla? Bueno, es un poco de atrevimiento hablar, estando aquí uno de los invitados, nuestro oncólogo, y también tantos investigadores que trabajan en el CIMUS en cáncer. Me refería a Rafael López, perdón. Pues, a ver, mirando las estadísticas, estamos acercándonos ya al 60% de curación media de todos los cánceres. Algunos ya están por encima del 90%. Y el objetivo realmente es llegar al 75% en 2030. Las palancas. Hay que apoyarse en la ciencia para avanzar tanto la prevención como la cirugía, el tratamiento y yo diría que las terapias personalizadas. Hay que diferenciar los tipos de cáncer y atacar cada tipo de cáncer respetando cada vez más, digamos, las otras células, ¿no?, de los pacientes. Pues muchísimas gracias por su trabajo. Enhorabuena por el premio. Mabel Loza. Muchas gracias. Ya las ven, están ya preparadas, rápidamente salieron porque quieren tocar y nosotros escucharlas. Camaño y Ameixeiras de nuevo con A Pequena Morte. Si quieres que te queira, cántame un mirar. Si quieres que te queira, cántame un mirar. Encende a pedal noite, termame puñal. Encende a pedal noite, termame puñal. A miña porta leva as mans para me abrir. A miña porta leva as mans para me abrir. No centro do teu nome digo-te que sí. No centro do teu nome digo-te que sí.
Galicia comunícase co mundo a través do idioma universal da arte. Desde os primeiros canteiros que labraron a pedra ou aqueles trovadores medievais da lírica galego-portuguesa ata as recentes expresións de intelixencia artificial. Os artistas galegos foron auténticos embaixadores dunha terra e dunha forma de ser. Cambiaron os tempos e as modas, pero permanecen as ganas de construir Galicia a través do cinema, da música, das letras, da pintura e da artesanía. O cinema galego vai camiño este ano da alfombra vermella dos Óscar grazas a Sirat, de Oliver Laxe. Hemos ganado el premio del jurado. Os premios nacionais 2025 recoñeceron a calidade da poesía da ourensá Miriam Reyes e do circo dos composteláns Pista 4. Guillermo Castro logrou o primeiro premio latino para unha canción en galego. Galicia son eu e ti os dos. Cada vez máis series levan ADN galego na dirección, na interpretación ou nas paisaxes. E as máis fondas raíces da nosa cultura emerxeron a través das cantareiras nas letras galegas. Pero os premios son só a punta do iceberg, a parte visible dun ecosistema cultural moito máis amplo e inabarcable, que latexa en cada recuncho do país. Unha Galicia inexplicable sen aqueles que a crean e a reinventan día a día. Imos agora co premio na categoría Artes e Comunicación. O xurado premia o escritor e xornalista Manuel Rivas por ser unha das figuras máis destacadas e comprometidas ca cultura galega e española, símbolo vivo do talento da nosa terra. Premio Nacional das Letras Españolas soubo construir a través dunha prosa poética e profundamente humana unha ponte entre Galicia e o mundo, converténdose en embaixador dunha identidade cultural aberta, crítica e solidaria. Entrega o premio á alcaldesa de Santiago, Goretti San Martín, recólleo Manuel Rivas. Vamos facer a foto. Alcaldesa, por aquí. Moitísimas grazas. Manuel, cando queira o atril. Bueno, boas noites. Estou aquí para dar as grazas. Que sorte, non? Eu penso que o que máis lle gusta as palabras, traballo coas palabras, son verbívoro, as palabras, as verbas, é brincar alegremente na boca, escribir entre labios, brindar. Certo que vivimos tempos de grande incerteza, de horizontes enfermos, unha expresión de Manuel Antonio, decía, está o horizonte enfermo, de emerxencia ambiental e climática, de rearme, de nova carreira armamentística, de negacionismos e de ferocidade que nos fan sentir habitantes do desacougo, participantes nunha especie de proceso extraño de descivilización, ás veces, non? Como se no mundo escoitásemos o eco dunha chamada de socorro planetaria, un Mayday. E todo iso afecta as palabras. Hai tempos, dicía Samuel Beckett, en que as palabras non queren decir. Por contaminación, por intoxicación, por perda de sentido, non queren decir. Mas cando facemos un brinde, cando se xunta a comunidade, cando as verbas queren dicir, vencen os medos e escintilan libremente. Na cultura popular había un mester tradicional que era o de brindeira ou de brindeiro, alguén que tiña o don de porlle alma, porlle chispa a unha celebración, a unha festa, a un bautismo, a un nacemento,
a unha boda, e mesmo a un cabo dano, a un adeus. Quen pudera ser brindeiro, recuperar ese mester? Vivimos nun fermoso e vizoso recanto do mundo. Álvaro Cunqueiro dicía que o noso territorio, a antiga Gallaecia, tiña como coordenadas, como lindes, dous trazos maravillosos. Un era o do río do esquecemento, o río do olvido, que ven do río Letes, polo leste, e cara ao oeste estaba o fin da antiga terra, o Fisterra. E dicía, con eses referentes, un territorio ten que facer agromar algo extraordinario. Efectivamente, pasou, e pasa, e pasará algo extraordinario. Mentras haxa natureza, mentras haxa excitación creativa, mentras haxa amor polo país. Vaya, pois, este meu brinde por todas e todos vós, polos representantes do pobo galego, polo presidente da Xunta, polo presidente do Parlamento, pola alcaldesa, por todas as persoas que están aquí representando ao pobo. Un brinde tamén por esta magnífica compaña, non? Que sorte máis grande. A de Emilio Pérez Nieto, de Mabel Loza, Constantino Fernández e Ana Peleteiro. Un brinde polo xurado, por Darío Villanueva e o resto do xurado, que nos elixiron, que tiveron a ben darnos estes premios. E un brinde tamén por el Correo Gallego e por Prensa Ibérica. É un brinde moi especial pola xente traballadora do mundo da información e da comunicación. Ben sabemos que vivimos un tempo de crise no xornalismo, mesmo ás veces semella que é unha crise existencial de razón de existir. Pero tamén sabemos que o xornalismo honesto é máis necesario cada día, máis necesario que nunca. Non pode haber unha sociedade libre, crítica, próspera, solidaria, sen un bo xornalismo. Ese imprescindible lugar dos porqués. Un brinde tamén por ese tesouro que é ter unha lingua de seu e que partillamos con outras linguas. Unha lingua que naceu en Galicia, que é un patrimonio histórico precioso e tamén un recurso extraordinario para o futuro. Non hai tantas linguas no mundo. Temos esa sorte, non? E o deber tamén, polo tanto, de protexela para nós e para o mundo. Somos custodios dese tesouro. É unha lingua europea, a das cantigas que percorreron os camiños do continente, da bella Europa, mas agora ten que acadar sen sectarismos, como país, temos a man a condición para o galego de idioma oficial na Unión Europea. Un brinde pola comunidade, por unha democracia afectiva, integradora, non expulsiva. Que sorte, casa moita xente que queira vivir aquí. Nós, que fomos e somos emigrantes, que sorte máis grande que te lixan. Queremos vivir aí convosco. Como ben dixo Martin Luther King, o máis importante, o dilema, o verdadeiro dilema é ou comunidade ou caos. E, en fin, un brinde pola esperanza. A cuestión non é tanto, porque hai días, ser optimista ou pesimista. A cuestión é non traizoar nunca a esperanza. Facer posible a esperanza. E así imos, coa esperanza entre os dentes, para facer de Galicia a terra da esperanza. Gracias. ¿Aún no está el micrófono? Venga para acá.
Dúas preguntas, resposta breve. Podía facer moitas. A primeira, Galicia é algo indisoluble da súa obra literaria, non? Pero que lle aporta exactamente a vostede Galicia á hora de escribir? Pois breve, difícil. Ben, no mundo hai un punto cero que é un lugar da imaginación, un lugar inventado, pero que se acaba convertendo como nun referente fundamental para a nosa existencia, é onde nos ubicamos, localizamos. É iso que chaman punto cero, é onde se encontran o meridiano Greenwich e o Ecuador, que está á altura do Golfo de Guinea. Dende ali, digamos que é onde se marcan os meridianos e os paralelos e nos iso que non o das localizacións, onde estás ou onde está tal sitio, pois é posible grazas a ese punto cero que é un lugar da imaginación. Bueno, para min, Galicia, é ese punto cero, non? É ese punto cero. Ademais, algo moi importante, temos tradición, temos unha tradición extraordinaria. Eu, nese sentido, síntome conservador, non? Porque é unha tradición que non é un lastre. Hai tradicións que sí, que pesan. É unha tradición que nos libera. A tradición do humor, a tradición da imaginación, a tradición do entroido, a tradición da excitación creativa, a tradición de relación incesante e de amor ca natureza. E poderíamos seguir, pero fago a segunda para avanzar. Bueno, a súa trayectoria sempre estivo vencellado ao xornalismo, como protagonista ou como contador de historias. Que gran titular lle gustaría escribir? Ben, realmente é un soño, non? Pero, bueno, o primeiro dereito que temos que exercer é o dereito a soñar. Estou a pensar no ano 1948, o 12 de decembro de 1948, despois do nunca máis que seguiu a terrible Segunda Guerra Mundial, dicíase, acabouse, xa non vai haber máis tragedias destas, e ocorreu algo moi relevante. Aprobouse posiblemente o documento máis importante da idade contemporánea e dos documentos máis importantes da historia do mundo. Entón, para min, o titular podería ser: con 77 anos de retraso, a Asamblea Xeral das Nacións Unidas ven de acordar a entrada en vigor obrigada da Declaración Universal dos Dereitos Humanos. Nada menos. Manuel Rivas. Moitas gracias. Moitísimas gracias. Gracias, Manuel. Pensaba que entraba vídeo, pero non, xa hai anécdota. Imos chamar ao escenario a alcaldesa de Santiago, a Goretti San Martín, que nos vai dedicar unhas palabras. Moi boa tarde, presidente da Xunta de Galicia, presidente de Prensa Ibérica, vicepresidenta de Prensa Ibérica, presidente do Parlamento, delegado do Goberno, reitor, familia do Correo Galego, autoridades. Compráceme un ano máis participar nesta festa do xornal El Correo Gallego, o xornal da casa, nesta xornada en que leva a primeira plana a portada persoas que por distintas razóns destacan en diversos ámbitos as que compre recoñecer méritos para construir un futuro mellor. Son persoas coas que temos unha débeda de agradecemento porque no seu camiñar dunha maneira ou doutra provocan un ben colectivo, un beneficio para a sociedade inteira. Así que moitísimos parabéns ás cinco persoas premiadas hoxe, tamén ao xurado encabezado polo profesor Villanueva que as escolleu. Un dos premiados que acaba de falar aquí magníficamente, o escritor Manuel Rivas, titulou un libro extraordinario cunha expresión de que gusto especialmente: As voces baixas. Con esta iniciativa, con estes premios, teño para min que o Correo Galego busca dar volume a certas voces que merecen ser escoitadas, nas que compre reparar para tomar nota, para valorar as súas traxectorias e destacar aquilo de ben que nos ofrecen a comunidade.
Porque tamén iso é xornalismo, observar o que nos rodea, saber ver onde está o importante, darlle o seu lugar, debuxar cada día a pirámide invertida que tradicionalmente é o esquema que marca a corrección do oficio e que, en definitiva, se resumía na organización da información para facilitar a lectura e captar a atención de quen lê. Hoxe, o Correo Galego quere que poñamos na parte privilexiada da pirámide os nomes de 5 persoas excepcionais, 5 nomes propios que destacan nos seus respectivos ámbitos, que achegan valores de relevancia nun tempo en que se impón o ruído e é cada vez máis difícil discriminar o que é relevante. Non hai dúbida de que esta é unha época de moitos cambios para o xornalismo. A rede informativa enmarañase cada vez máis con novas fórmulas en que as fontes se multiplican e en que é complexo trasladar a información veraz e honesta nun tempo en que os bulos e a intoxicación corren máis veloces que nunca, sen que recoñezamos a orixe, aínda que intuamos os obxectivos. Por iso é importante agradecer de maneira especial o xornalismo profesional que atende todas as voces, que contrasta, que responde ao interese informativo, que é servizo público. O contraste significa tamén ter pluralidade de medios, que non se impoña a lei do máis forte, que nazan e que se manteñan cabeceiras e empresas xornalísticas, que os medios públicos respondan ao pluralismo a que os obriga a lei. Ese pluralismo está no fundamento da democracia, é garantía de respeto á diversidade e aos dereitos de todo o mundo. Por iso, tamén hoxe quero volver a manifestar o recoñecemento ao Grupo Prensa Ibérica por facer que el Correo Gallego, unha cabeceira histórica na nosa capital, tomase un novo rumbo dirixido por un xornalista de longa traxectoria na cidade, como é Xaime Leiro, que se puxo á fronte dun equipo que cada día dá vida a unha cabeceira que ten na información local unha das súas principais traves. Unha información que é moi necesaria, unha información que é servizo público. Realmente é de agradecer que os medios de comunicación atendan e informen do que acontece. Iso é o corazón mesmo dos dereitos e das liberdades de calquera democracia. Fai falta xornalismo honesto, comprometido coa verdade, responsável cuns medios de comunicación libres e independentes. Por iso, nesta festa do xornalismo en Compostela, nun concello que mira ao mundo con esperanza e que defende a paz e o dereito dos povos, eu quero hoxe lembrar os case 250 xornalistas que atoparon a morte en mans asasinas en Gaza nos últimos 2 anos. Unha cifra terrível que nos alerta sobre a violencia que se exerce sobre un oficio que ten como obxectivo contar ao mundo o que acontece. Para eles, para elas, vai hoxe tamén a nosa lembranza. Dicía no inicio que el Correo Gallego leva hoxe a primeira plana 5 nomes que ben merecen a nosa atención, o noso aplauso. Iso é o que vimos facer aquí. De igual xeito que un concello se construe con barrios e con parroquias, un xornal componse de seccións informativas que neste ano teñen protagonista de especial interese. Na sección de Economía, o empresario Constantino Fernández Pico é, como ben sinalou o xurado, merecedor de moitas páxinas como presidente e fundador de Altia, un xigante tecnolóxico, un selo punteiro en servicios digitais que nos sitúa na cabeza dun sector de especial relevancia para o noso presente e para o noso futuro. Permítanme que os escolla unha das últimas informacións que recollo de Altia, xustamente o seu compromiso para poñer fin á fenda de xénero e para apoiar o talento das mulleres no ámbito tecnolóxico e científico. Unha noticia que aproveito para parabenizar Constantino Fernández pola súa traxectoria. Tamén a romper teitos de cristal está feita a premiada Mabel Loza, a que tanto lle debemos como investigadora en biotecnoloxía e como directora do CIMUS da Universidade de Santiago e que situou a Facultade de Farmacia na cima do recoñecemento internacional. Non me resisto a lembrar que tiven a oportunidade de entregar o pasado ano o Premio Alba de Compostela a esta muller audaz e pioneira como recoñecemento desta súa cidade por todo o que nos achega nesta Compostela que ela abrazou e que cada día sitúa no lugar máis prestixioso da investigación científica. Permítanme destacar tamén aquí unha noticia moi recente, a presentación da quimioteca pública no CIMUS, na que Mabel Loza exerceu de anfitrioa. Parabéns de novo, Mabel, por situar Compostela e Galiza nesa vanguarda que tanto precisamos.
Méritos non lle faltan a Ana Peleteiro, sabémolo, para abrir a sección de deportes en multitude de ocasións. A nosa medallista olímpica, recente ouro en triple salto no Campeonato Europeo, ten na súa conta tantos triunfos deportivos que merecerían os máis altos recoñecementos e admiración desta súa terra, a que decidiu regresar para mostrar tamén que na Galiza se pode vivir mesmo estando no máis alto do deporte mundial. Ana Peleteiro é, sin dúbida, unha das galegas máis queridas e máis admiradas pola mocidade. E, se me permiten, eu hoxe tamén quero mostrar a miña admiración pola maneira valente que ela ten de repoñerse, de responder con contundencia a tantos bulos que circulan polas redes moitas veces. E por iso escollo agora unha noticia que posiblemente non entraría na sección de deportes, mais que non é, ao meu ver, menor. Falo do convite que fixo recentemente a xente nova a deixar fora os complexos e animarse a falar galego. Temo a certeza de que vindo de ti, Ana, o Consello ten máis forza. E iso é motivo de feliz noticia, porque é moita a falta que nos fai ese ánimo para promover o galego a que tamén se refería Manolo Rivas. Parabéns por todo, o meu agradecemento por fichar pola nosa lingua. Corresponde hoxe tamén parabenizar por segunda vez neste ano a Emilio Pérez Nieto, que suma o galego de ano a medalla Castelao en recoñecemento a máis de 60 anos á fronte do grupo Pérez Rumbau. O xurado decidiu que Emilio é quen de protagonizar a sección de Política e Sociedade. Mais eu dígolles que ben poderíamos atopalo tamén nas páxinas de Economía ou mesmo nas de Local, porque en Santiago, na capital galega, o seu traballo ten unha forte pegada, tanto no eido empresarial como no asociativo, con ese obxectivo de sumar forzas, de traballar conxuntamente en proxectos como o Foro Económico e Social que levan a súa sinatura. De Pérez Nieto, permítanme que redacte unha noticia tirada recentemente desa entrevista publicada en El Correo Gallego. Eu titularía Pérez Nieto aposta por recuperar o talento e a mocidade galega que tivo que emigrar. E que importante sería para todo o mundo. Así que, moitos parabéns por este premio e tamén por ese desexo de que a xente nova poida desenvolver a súa profesión na nosa terra, sen ter necesidade de marchar. Teño a certeza de que o premiado a que finalmente me referirei e a quen lle entreguei de maneira moi privilexiada, unha honra para min este premio, imaginaría un senfín máis de titulares, non me atrevo a poñelo eu. Sabería construir unha morea de informacións, furaría o teo fondo para trasladarnos a súa mirada. Sería quen de comprometernos na imaginación, xa o fixo agora aquí, e na vontade de construir un mundo mellor, un mundo máis humano, menos violento. A Manuel Rivas debémoslle, entre outras cousas, unha morea de libros extraordinarios, moitas horas de lectura atenta e emocionada, unha voz comprometida e honesta que escoitamos con atención é unha maneira de estar no mundo, en comuñón coa natureza. Premiase hoxe máis unha vez unha das principais figuras da nosa cultura, o autor de libros memoráveis, de incomparável altura literaria e de páxinas que forman parte xa da historia do xornalismo. Confeso que Manolo Rivas está presente na miña vida desde hai moito tempo. É unha compaña literaria que hoxe agradezo persoalmente e creo que podo facelo tamén en nome de tantas lectoras e lectores que agardamos e que aplaudimos cada novo libro. Son moitas as ocasións en que este home, como dixen no inicio, este escritor, nos fai escoitar as voces baixas. Pero pode encabezar, por suposto, a sección de Artes e Comunicacións, mais permítanme hoxe que nesta festa para que nos convoca o Correo Galego rescate a súa reivindicación polo xornalismo como activismo da liberdade. Creo que ese é o elemento fundamental que hoxe querería destacar. Ese xornalismo que é un oficio necesario como a literatura que se elabora cos ingredientes da realidade. Así que, obrigadísima por estas páxinas magníficas dos 5 premiados e premiadas, obrigadísima por eses espléndidos titulares que nos ofrecen e parabéns a toda a familia do Correo Galego. Tamén parabéns
por escoller tamén esta música que hoxe nos acompaña. Parabéns por escoller, agora non están, pero virán despois, supoño outra vez, por escoller que sempre nos acompañe a boa música, a música excepcional de tantos grupos, de tanta creación magnífica que hai no noso país, en este caso de Camaño e Ameixeiras. Obrigadísima, moi boa noite. O deporte galego deixou este último ano moitas alegrías e algún sinsabor. O Obradoiro quedou ás portas do ascenso á ACB, categoría pola que loita agora con ímpetu e que tamén perdeu o Leima Coruña. O Celta, co regreso ás competicións europeas, ten entusiasmada a afición. O mesmo que Borja Iglesias, que volveu vestir a camiseta da selección española. En Santiago, Compostela e Hockey Raxoi perderon a categoría, tras pés compensado polo piloto local de rallies Luís Penido, primeiro galego que pode presumir dun título europeo na disciplina. No ciclismo destacou Cortizo, campeón por equipos da Copa de España, e a novísima Alejandra Neira, entre as 10 primeiras no Mundial e o Europeo no seu primeiro ano como júnior. E Susana Rodríguez Gacio proclamouse campeoa de Europa e do mundo. Precisamente en campeonatos do mundo sobresaíron os piragüistas galegos ao asinar 4 das 8 medallas do combinado nacional, mentres que en atletismo destacou a actuación dos irmáns Daniel e Antía Chamosa e de Adrián Ben, aínda que a auténtica raíña foi a ribeirense Ana Peleteiro, agora afincada na súa terra, que subiu ao máis alto do podio no europeo de pista cuberta en Apeldoorn. Entregamos agora o galardón na categoría de Cultura e Deportes. O xurado premia a atleta Ana Peleteiro, orgullo de Galicia e referente do deporte español que encarna os valores do esforzo, a superación e a resiliencia. O seu histórico bronce nas Olimpíadas de Tokio 2020, xunto con éxitos como o ouro en triple salto no europeo este mesmo ano, consolídana como unha das deportistas máis destacadas da súa xeración. Pero é tamén un modelo social máis alá das pistas pola súa defensa da igualdade, a diversidade e a identidade de Galicia. Entregan o premio o presidente do xurado Darío Villanueva e o director del Correo Gallego Xaime Leiro. Recólleo Ana Peleteiro. Darío, aí está, facemos a entrega como corresponde, Aí está. Voulles pedir que se xunten un pouco a ela e nos adiantemos aquí para a fotografía oficial. Aí está, máis próximos. Moitísimas grazas. Estamos, perfecto. Moitísimas grazas, Ana, cando queira, o atril. Por aquí, grazas. Bueno, moi boas noites a todos e a todas. Quero comezar dando as gracias ao Correo Galego e ao xurado por este recoñecimento que recibo cunha mestura de orgullo, emoción e humildade. Tamén, por suposto, ao resto dos premiados, que para min é un orgullo estar entre todos vós. Síntome moi pequeniña porque, honestamente, creo que o deporte é algo maravilloso, pero nada en comparación ao que vos facedes. Ser galega do ano é moito máis que un título. É sentir a aperta da miña terra e saber que a miña xente que me acompaña sempre, durante todo o meu camiño, que estou percorrendo con tanto esforzo, está deixando unha pegada máis alá das pistas de atletismo. A miña carreira está sendo unha viaxe intensa, chea de victorias, de derrotas, de sacrificio e disciplina, de caídas e renacementos. Pero tamén está sendo un camiño cheo de grandes aprendizaxes. Detrás de cada salto hai unha estrutura invisible que me sostén.
A miña familia, os meus amigos, o meu equipo e moitas persoas que creen en min incluso cando eu mesma teño dúbidas. Por iso, todos os meus logros son tamén deles. Esta noite quero aproveitar para facer unha mención especial á miña filla Lúa, que me ensinou a ver a vida desde outra perspectiva. E me recorda cada día o verdadeiro significado da palabra futuro. O meu marido, Beñamán, pola estabilidade e a calma que me dá en todo momento, e, por suposto, os meus pais, que me ensinaron a creer en min e non rendirme nunca. Eles son a miña medalla máis valiosa. Volver a Galicia para preparar os Xogos Olímpicos de Los Ángeles 2028 é moito máis que unha decisión profesional. É un regreso á miña orixe, ás miñas raíces, o que me ensinou a ser a muller e atleta na que me convertín hoxe. Estes xogos quero prepararos desde a miña casa, desde esta terra que levo tatuada na alma, para demostrar que cando unha non esquece de onde ven, pode chegar donde soña. Hoxe non quero quedar só na celebración. O mundo está a vivir un momento profundamente doloroso. Cada día vemos guerras, sufrimento, xenocidios, vidas inocentes arrastradas. Como nai, atérrame pensar que o futuro que estamos a construir. Como deportista, sei que nada grande se logra desde o odio. E como ser humano, négome a aceptar a indiferencia e que esa sexa unha opción. A memoria é a nosa responsabilidade. A paz non se improvisa, edúcase, protéxese e deféndese. Como sociedade non podemos permitir que as traxedias do pasado se repitan no presente. Nin unha fronteira, nin unha ideoloxía, nin ningunha bandeira xustifica a dor de un neno ou dunha persoa inocente. Oxalá este premio sirva tamén para lembrar que o realmente importante non son os títulos, senón as persoas. Non son as medallas, senón a humanidade. Non é gañar, senón non deixar a ninguén atrás. Así que, moitas gracias de corazón por este recoñecemento e, sobre todo, gracias por creer en min desde o principio. Boas noites, moitísimas gracias e sempre e con orgullo, Galicia. Vou dar o micro. Precioso, vete para aquí. Dúas preguntas. O premio se o queres soster, se non sosteño eu. Porque pesa. Sí, pesa bastante. Unha peza, por certo, de José Perozo, preciosa. Maravillosa. Bueno, Ana, ten vostede todo un ritual a hora de competir na pista, non? O berro, a palmada, os xestos, as palabras, bueno... Ademais de para saltar o máximo posible, ese control absoluto da tensión á hora do salto, de preparar ese salto, e esa xestión dos éxitos e os fracasos tras moitos anos de esforzo, preparan mellor o deportista para enfrontarse á vida cotiá? Bueno, por suposto que ao final o día a día dun deportista axudache a que despois no teu día a día máis simple, máis honesto, non teñas máis ferramentas para poder superar calquera problema que se poda dar ao largo da vida. Non considero que os deportistas sexamos superhéroes, nem moitísimo menos. De feito, creo que hai moitísimas persoas que realmente, como estamos tan automatizados a facer o que temos que facer, que é saltar, correr, dar pedaladas, pois despois non temos ferramentas para resolver problemas super básicos do día a día. Pero eu creo que o máis importante é que na túa casa che dé unha boa educación e che sepan guiar para que cando necesites e te enfrontes á vida real, porque o deporte non é a vida real, pois sepas polo menos saber escoller a quen queres ao teu lado para que che dé os mellores consellos e te formes como ser humano. Así que eu creo que o máis importante empeza na casa e que che den os mellores consellos desde ben pequeniño. Bueno, vostede é unha deportista coñecida no mundo inteiro, é embaixadora de Galicia lá onde vai, pero tamén é unha defensora de moitas causas importantes, non? A integración, o feminismo, a diversidade, a igualdade, o idioma, non se morde a lingua nunca. Consideras unha persoa rebelde?
Non me considero unha persona rebelde, ni moitísimo menos. Xo fun, pero a medida que fun crecendo, creo que non me fun facendo máis rebelde, sino todo o contrario. Simplemente son unha muller concienciada con valores que desde que son pequena, pois meus pais deronlle importancia, non? Ao fin e ao cabo, ti cando vas madurando, pois podes coller esos valores que teus pais e a túa familia che deron na túa casa ou apartalos, guardalos nun caixón e facerte ti como ser humano. Eu creo que fíxenme eu como muller e como ser humano, pero guardei moito do que son, do que foron os meus pais, do que foron as miñas aboas, os meus avós e de onde veño. Co cal, o máis importante é voar, pero nunca olvidarte de onde ves. É iso que eu intento transmitir cada día. E que agora lle transmitirá a súa filla Lúa. Moitísimas grazas por acompañarnos. Ana Peleteiro, parabéns. Galicia entra en 2025 con paso firme e situándose como unha das economías máis sólidas do Estado, malia as tensións xeopolíticas globais que están a frear o crecemento doutros territorios. O PIB galego medra en torno ao 2,5% e o paro segue á baixa. Nun momento no que o país tamén avanza en políticas de vivenda para estabilizar o mercado residencial. A puxanza empresarial mantense en sectores claves. Inditex marca novos récords. A banca logra o mellor resultado da súa historia. Finsa consolida o seu liderado. E Gadisa e Begalsa reafirman a súa forza na distribución. Ao mesmo tempo, firmas como Altia, Plexus Tech, Mestre Lab, Televés e Ecoener fortalecen o protagonismo galego na tecnoloxía e na enerxía renovable. No ámbito industrial e estratégico, Urovesa pechará o ano cunha facturación próxima aos 150 millóns. Mentres Aluminios Cortizo continúa a expandir o seu dominio europeo. Galicia envía así unha mensaxe clara: confianza, innovación e resiliencia nun escenario global cheo de incertezas. E imos agora co último dos premios que imos entregar hoxe. Na categoría de Economía e Emprendemento, o xurado distingue a Constantino Tino Fernández, por representar o talento, a visión estratégica e o compromiso con Galicia que definen os grandes líderes empresariais o facer de Altia un referente nacional e internacional en servizos digitais. A súa aposta pola innovación, a sostibilidade e a competitividade global tende o enraizamento local, contribúen decisivamente a situar a Galicia no mapa tecnolóxico europeo. Entrega o premio ao presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, recibe o Constantino Fernández. Voulles pedir que se adianten un pouquiño para facer ben ao momento do acto, captar o momento da entrega dese premio a Constantino Fernández de Pico. Moitísimas grazas. Buenas noches, presidente, autoridades, señoras, señores, amigos. Recibir este premio es un honor enorme. Y hacerlo en Santiago de Compostela tiene para mí un significado muy especial. Estudié en esta universidad y aquí viví y trabajé varios años. También tuve la oportunidad de disfrutar de una de mis pasiones, que es el baloncesto en la Federación Gallega, y fui tremendamente feliz en la Federación Gallega, en Peleteiro y en el Ribeiro. Años muy especiales de mi vida. Santiago forma parte de mi vida y de mi carácter. Volver para recoger este premio me emociona de verdad. Quiero agradecer sinceramente al Correo Gallego y al jurado esta distinción. Agradecer a mi familia por creer en mí, a mis padres que me acompañan, a mi mujer, a mis hijos y a mi equipo, que demuestra cada día que el talento gallego puede competir con los mejores. Quiero subrayar algo más,
este premio también es de nuestros clientes. Sin su confianza, nada de lo que hacemos tendría sentido. También quiero hacer hoy una referencia positiva al sector TIC de Galicia, que vive un gran momento. Nuestras empresas crecen, se internacionalizan y compiten en mercados donde nadie regala nada. El esfuerzo conjunto del tejido empresarial y del clúster TIC está haciendo crecer compañías sólidas, innovadoras y con ambición. En relación al momento de la actividad empresarial en general y al reconocimiento de su importancia, no soy tan optimista. Que la mayoría absoluta de estudiantes en la universidad quieran ser funcionarios, por supuesto, con todos los respetos, o que la mayoría absoluta de hijos de empresarios no quieran seguir ese camino, me parecen malas señales. Para entenderlo, me permito recordar dos principios fundamentales de macroeconomía que aprendí precisamente en la Universidad de Santiago. El primero nos dice que nada es gratis. Aunque algo no tenga una etiqueta con un precio, tiene un precio. Cada decisión y cada no decisión tiene un coste que alguien paga. Y cuando hablamos de barreras innecesarias, exceso regulatorio o frenos a la actividad, ese coste lo paga la sociedad. El segundo nos dice que todo el mundo responde a incentivos, personas, profesionales, inversores, empresas. Cuando los incentivos favorecen la innovación y la actividad, la economía prospera. Cuando generan incertidumbre, riesgos, rigidez o más cargas, la economía se deteriora. Esta es la realidad aquí y en cualquier sitio. Por eso es esencial un entorno que permita a las empresas hacer lo que saben hacer, crear valor, generar empleo y transformar territorio. Porque, en mi opinión, y esta ya es personal, los territorios son en gran parte lo que son sus empresas. Y los lugares donde pasan pocas cosas y se decide poco suelen tener un denominador común: la ausencia de empresas fuertes y dinámicas. Sin empresas no hay progreso. Queremos y quiero y trabajamos para que Galicia sea un territorio donde sí pasan muchas cosas, donde se decide mucho y donde las empresas tienen capacidad, libertad y ambición para construir futuro. No nos conformamos con ser espectadores, ni nos conformamos tampoco con ser un mercado para otros. Es un orgullo recibir este premio y es, sobre todo, un impulso para seguir adelante con más ambición, con más energía y más compromiso. Desde nuestra posición, desde la empresa, lo mejor que podemos hacer por Galicia es muy simple. Precisamente eso, hacer empresa, crear oportunidades y demostrar que aquí pueden pasar muchas más cosas de las que algunos imaginan. En ello estamos. Muchas gracias, buenas noches. Venga, para. Hay que pasar por esto sí o sí. Micrófono. Vamos a acercarnos un poquito más aquí que se nos vea bien. Bueno, Altia ha demostrado que se puede crecer y que se puede ser competitivo en un mercado global desde un territorio periférico como Galicia, ¿no? Esa decisión de mantener el centro, el corazón aquí en Galicia, ¿ha beneficiado o ha penalizado a Altia en su expansión? De mantener y de nacer. Nosotros cuando montamos la empresa ya sabíamos dónde era Madrid y Barcelona. Yo creo que ha beneficiado. Ser gallego mola y yo desde luego no tengo ningún complejo. Nosotros no tenemos ni el 15% de nuestro negocio en Galicia, el 85% está fuera, casi el 50% fuera de España, pero sí tenemos el 100% del corazón en Galicia. Yo nunca he tenido ningún problema, vengo de Canarias, estos 3 días estuve allí y en todos los sitios nos tratan muy bien. Yo creo que los gallegos no generamos rechazo en ningún sitio y espero que siga siendo así, que no cambiemos nunca. Seguro que no. Bueno, es inevitable cuando hablamos con alguien del sector tecnológico preguntarle por la IA, ¿no? Que ya es una realidad, ¿no? ¿Cómo se imagina ese mundo de la IA dentro de 10 años? Bueno, yo soy economista, hice algunas referencias ya y también hay otro economista muy importante que es Galbraith, que cuando habla del futuro dice que los que hablan del futuro se dividen en dos, los que no saben el futuro y los que no saben que no lo saben. O sea que realmente hablar del futuro es un tema complicadillo. Yo creo que el futuro lo que va a ser es mejor, básicamente. Yo siempre creo que el futuro es mejor y creo que la historia de la humanidad demuestra que siempre hemos avanzado con carácter general, ¿no? Sin buscar, lógicamente, las excepciones. Si ya hablamos de inteligencia artificial, yo lo que diría es pues que la inteligencia artificial no es una moda, viene para quedarse, sin ninguna duda. O sea, en tecnología muchas veces pasan muchas cosas, pero no todas se quedan. Esta se queda. Es muy transformadora. Va todo muy rápido, es decir, por dar un dato, pues Internet tardó 13 años en tener 800 millones de usuarios, solamente ChatGPT lo hizo en 3,
y esto es, digamos, la velocidad es una de las claves de todo lo que viene. Y yo diría que todos aquellos que tengan que competir, el que pueda vivir sin competir, pues puede ser feliz y a lo mejor tomárselo con más calma, pero yo diría que le echasen un ojo. Y además también le diría que no es tarde, que estamos todavía a tiempo. Bueno, pues un futuro, en todo caso, halagüeño. Sí, Tino seguro. Fernández, muchísimas gracias. Gracias. Felicidades. E agora, con todos vostedes, Alfonso Rueda, presidente da Xunta de Galicia. Moi boas noites a todas e a todos, alcaldesa, delegado do Goberno, presidente do Parlamento, reitor, conselleiros e conselleiras, autoridades que hoxe estades aquí, premiados. Ora referireime a vos, aínda que sexa brevemente, e quero agradecer especialmente a Javier Mol e a Arantxa Sarasola que estén un ano máis aquí e que sigan apostando por Galicia como veñen facendo, eu creo que con convencemento e con firmeza. Onte estábamos en Madrid nun foro organizado por Prensa Ibérica, foro que durou 3 días, en realidade, onde pasamos, entre outras persoas, varios presidentes e presidentas autonómicos, e eu lle agradecía, e volvo a facelo agora, que teñan esa visión que creo que é a que hai que ter do que é o noso país. Hai cousas que nos afectan a todos e que parten do centro, por así decirlo, pero tamén hai moitísimas cousas que nos afectan máis todavía, que parten de cada recuncho e que forman a nosa realidade colectiva. E creo que o que significa Prensa Ibérica, a aposta que fai, cando menos en Galicia, que a que eu coñezo mellor, así o reflicte. Eu quero agradecelo, e estes premios, que teñen moita solera, moito tempo, siguen con moitísima pusanza. Non é sinxelo escoller cada ano novos premiados e premiadas e que simbolicen todo o que este ano e os anteriores, e seguro que os vindeiros, siguen supoñendo. Por lo tanto, hai unha aposta comunicativa moi firme de entender o país, de entender que somos moi diversos e de que o asentamento no territorio e o respeto ao que pasa e saber entendelo, explicalo e que eso forma parte dun todo é o segredo de moitísimos éxitos. Por lo tanto, moitas gracias por seguir con esta aposta. Decía que quería referirme moi brevemente aos premiados e premiadas. Nun acto como este, eles son, sen dúbida, os verdadeiros protagonistas, e eu agradezo moitísimo a oportunidade, como presidente da Xunta de Galicia, de poder pechar este acto e referirme, cando menos brevemente, a eles e o que significan, aínda que creo que expresaron perfectamente nas súas intervencións o que todos sabíamos, que por que se lle recoñece, por que se lle premia e o que significan. Se me permiten resumilo nunha frase, un eslogan, dirán algúns, pero creo que moito máis, son esa Galicia calidade que queremos, a palabra non é rescatar, porque sempre estivo aí, esa maneira de facer as cousas, de comportarnos, de emitir mensaxes ao resto do mundo que nos identifica con moitísimo orgullo. Decía Tino Fernández, ser galego mola, efectivamente, así é, pero iso hai que predicalo co exemplo, e eses voces generosos que están no noso himno e na nosa maneira de comportarnos todos os días, hai que acreditalo con feitos, e estes 5 galegos e galegas, cada un desde os seus ámbitos moi diversos, certamente creo que son perfectos exemplos. Dicía que me quería referir moi brevemente a eles, pouco máis que engadir o que eles mesmos mostraron e o que creo que a maioría, se non todos os que estamos aquí, sabemos perfectamente. Emilio Pérez Nieto, efectivamente, medalla Castelao moi recente, esa demostración do que eu teño louvado moitas veces porque creo, sinceramente, que é así. A parte dos seus méritos persoais e dese talante encantador, da gusto encontrarse con Emilio e ver ese optimismo que ten sempre e esa maneira de transmitir entusiasmo, representa esa empresa familiar galega potente
feita dende as raíces, dende a identidade, dende o pequeno, e que aínda non sabemos ata onde pode chegar. Temos moitísimos exemplos, pero o que supón a familia e a empresa de Emilio é un exemplo magnífico. E, polo tanto, recoñecelo e con recoñecer a tantos empresarios e empresarias que se van transmitindo de xeración en xeración todo o que fixeron e está por facer, creo que é algo que temos que premiar. Igual que a Mabel Loza, recoñecida tamén en moitísimas ocasións tamén pola Xunta de Galicia, ese I máis G máis I, ese emprendemento, esa investigación sen complexos que se pode facer dende aquí e dende aquí para o mundo, demostrando que donde hai talento, e aquí hai unha rede excelente de talento, ese CIMUS, eses centros de excelencia do que o seu centro forma parte, que nos dan moitísimas alegrías, que nos sitúan como referentes e que nos permiten soñar en que dende aquí non só hai que reter o talento, hai que ser capaces de captalo dende fora e eles son capaces, e xente que podía estar en moitísimos sitios, decide estar en Galicia. Os vós, as boas como ela, quedarse aquí e facer moitas cosas hacia fora e conseguir que moita xente pense que Galicia é un bo sitio tamén para investigar, o cal era algo realmente moi difícil, impensable probablemente, moi difícil de lograr en todo caso hai non moitos anos. Ana Peleteiro, exemplo en sentido amplio, creo que decir exemplo de moitas cousas, pero que dar exemplo non é nada sinxelo, porque para ser un exemplo tes que ter a xente que realmente che tome como modelo e queira facer o que fan os seus referentes. E dende o deporte, con toda esa potencia que ten, como le decía, a vida é diferente, e moitas máis cousas, e, polo tanto, conseguir que, sendo unha deportista de elite, unha deportista con moitísimos éxitos, que tamén sabe facer dos fracasos, que tamén os temos todos, exemplos de mérito, de recuperarse, de non baixar a cabeza e de que moitísima xente a siga. Esa defensa dos valores, esa defensa de tantas cosas nas que cree, que a fai moi creíble, creo que é moi de agradecer. Eu desexolle toda a sorte, estou encantado de que decidira que é mellor sitio para prepararse para o que ten diante que aquí, na súa terra, en Galicia, donde pode coller toda a forza, toda a confianza e toda a tranquilidade para todo o que lle queda todavía por lograr. Manuel Rivas, exemplo de bo xornalismo, magnífico escritor e de identidade e de demostrar que sin perder as esencias, con fortes conviccións e cos pés na terra, esa literatura de raíz é perfectamente exportable, se esa é a palabra, a moitos outros sitios. Por suposto a Galicia, por suposto a España e por suposto a todos aqueles que amen a boa literatura, os bons referentes e os bons xeitos de escribir, que sempre serán eternos. E iso, insisto, facendo sin perder a esencia, sendo profundamente galego, profundamente identificado coa nosa terra, coas súas conviccións, e dende ali ser capaz de triunfar nun ámbito moito máis amplio, e iso é moi de recoñecer tamén. E, por suposto, a Tino, que teño a honra de acabar de entregarlle o premio, contáballe a Javier Mol que empezou, polo menos eu o recordo así, cando a empresa era moi pequena, moitísimo máis pequena do que ten chegado agora, efectivamente, que traballa en moitísimos sitios, empezou na Xunta de Galicia, polo menos, eu creo que a Xunta de Galicia foi un dos seus primeiros clientes, dedicándose á informática, se chamaban naquele momento, cando casi non había informática, pero a pouco que había, tiña que haber alguén que fora capaz de resolver os problemas que xa se daban no día a día, que estivera sempre disposto a atender en calquer momento con diligencia, con profesionalidade, cun sorriso tamén e con moita adicación aos problemas que iban surxindo, e creo que esa actitude que tiña naqueles anos, eu o recordo cando empezaba tamén, é a que lle levou a todos os éxitos que ten agora. E, polo tanto, premio moi merecido. Moi merecidos os 5 premios, como creo que todos os anos, e non é nada sinxelo escoller 5 referentes cada ano en 5 apartados e que todo o mundo, ou estou seguro que prácticamente todo o mundo, as unanimidades son moi difíciles, pero creo que neste caso hasta se pode dar, estén de acordo en decir moi ben escollidos, moi ben referentes,
sentímonos identificados e satisfeitos e creo que se acertou. Por lo tanto, seguida así, colledes a testemunha de tantas galegos doutros anos que foron recoñecidos e de ogallá todos os que estén por vir. A Galicia que queremos construir, digo que está aquí perfectamente representada, unha Galicia ambiciosa, unha Galicia con visión, unha Galicia innovadora, unha Galicia con tradicións, pero, en todo caso, co pé firme aquí na nosa terra, na nosa identidade e na nosa tradición, que iso nos distingue doutros lugares e doutros premios. Unha Galicia que quende competir sen complexos, nun escenario cada vez máis grande, cada vez máis competitivo e cada vez, dende aquí, máis orgullosos da xente que nos representa. Esta é a Galicia pola que estamos traballando todos, pola que todos queremos acertar. Esta Galicia na que, a pesar das diferencias que as temos, a pesar das discusións que, por suposto, sempre van a existir, creo que todavía nos caracterizamos, vendo sobre todo o que hai hacia fora, por ter esa vontade de entendernos, ese sentidiño e esa pretensión de ter un pouco de calma para afrontar os problemas sin perder a cabeza como se está perdendo noutros sitios. Este é un traballo colectivo, este é un traballo que non ten persoas nin institucións máis meritorias que outras. Eu creo que si o conseguimos, que espero que o sigamos conseguindo, será mérito de todos e de todas, cada un temos as nosas posicións, as nosas actitudes, a nosa vehemencia, a nosa maneira de encarar a vida, pero creo que eso nos identifica, ou así debería ser. Caben as discrepancias, caben as diferencias, o que non cabe baixar os brazos nin deixar de pensar que isto sigue sendo unha tarefa colectiva. Por lo tanto, tomemos exemplo de Emilio, de Tino, de Mabel, de Ana, Manuel Rivas e collamos mostras do seu talento, das súas ganas, do seu labor incansable para pensar que esta Galicia que non ten límites hai que seguir construíndoa. Por lo tanto, sintámonos moi orgullosos de todo o que conseguimos e de todo o que nos queda por conseguir. Moitísimas gracias. Estamos xa nos minutos finais desta gala, entregados os premios, e ímolos deixar de novo con Caamaño e Ameixeiras, que nos van interpretar 4 cousas e despois tocarán o himno de Galicia.
se non regalate ben e o mundo eche ben largo, non falta quen queira venir. Si quieres que te lo diga y cantando te lo diré, cantando todo de amores, cantando se olvidaré. Cuando tú me llamares, cantando se olvidaré. Si quieres que te lo diga, cantando te lo diré. Me apretou o zapato, eu en o sei alargar e como te suben querer e tamén te sei olvidar. E un día por te ver abría 7 ventanas e agora por te non ver todas as teño pechadas. Si quieres que te lo diga y cantando te lo diré, cantando tú me amores, cantando se olvidaré, cantando tú me amarás, cantando se olvidaré. Si quieres que te lo diga, cantando te lo diré. No mundo che perdas pola lúa, novidades, polas estrelas do ceo. Guapo vai te regalar, guapo vai te regalar, guapo vai te regalar. Chispón. Gracias pola escoita, agardamos que cantedes con nós o himno galego e foi un placer poñerlle música a estes premios. Parabéns a todas as premiadas.
tempos son chegados dos bardos das edades, que as vosas vaguedades cumprido o fin terán. Pois onde quer xigante a nosa voz pregoa a redención da boa nazón de Breogán, nazón de Breogán, nazón de Breogán, Hoxe brillou máis que nunca o noso himno. Moitísimas grazas a todos. Non rematamos porque a festa continúa cun cóctel que se vai servir no hall. Por favor, queden todos para brindar e para benizar os nosos premiados. Nos ímonos despedir ca fotografía de familia. Voulle pedir aos premiados, as autoridades da primeira fila que agarden para facer a fotografía. Tamén os membros do xurado, que a faremos despois, e os demais, pois vémonos agora no hall. Moitísimas grazas. Ata o ano que ven. Presidente do xurado, por favor, suba tamén ao escenario o presidente do xurado, premiados e autoridades da primeira fila.